Entre os días 21 e 26 deste mes, Cambados vivirá o Entroido por todo alto. O Concello programou unha multitude de eventos para eses días. Haberá unha nova edición do concurso A túa cara sóame, desfile de carrozas o domingo e tamén concurso de disfraces e de comparsas o martes. En premios vanse repartir máis de 7.500 euros. Digo de máis de 7.500 euros porque vai depender do número de participantes, tanto de carrozas no desfile do domingo como de comparsas no festival do martes. O desfile, despois, os premios xa para os mellores disfraces, tanto infantís como do luns de Entroido, como os de maiores, de individuais, parellas e grupos, que se repartirán o martes, eses van ser premios con vales de zona centro. Tamén hai moitas actividades infantís, entre elas o baile do día 24, impulsado pola Confraría de Pescadores de San Antonio, que, en principio, contan con celebralo no Salón Peña. Está organizado pola Cofradía de Pescadores en colaboración con nós. Polo tanto, a Cofradía solicitounos a nós, como titulares aínda do Salón de Exposicións Xosé Peña, o de poder facer o baile ali. Entendemos, polo tanto, que este acto si se vai poder realizar ali, na de Peña, é o único que temos previsto, non? Tendo en conta todos os xa coñecedores das dificultades que temos a renovación da concesión. O Entroido rematará na vila con carácter reivindicativo. En Terro das Sardiñas servirá tamén para queimar as listas da garda na sanidade. Neste caso, o Concello conta coa colaboración dos alumnos do Obradoiro de Emprego. A decoración é a sardiña, como sempre, e ademais hai unha comparsa un pouco relacionada con ese tema. Irán algunos de los alumnos subidos en unas sillas de espera, haciendo una especie de sala de espera del hospital. Y bueno, lo demás, sorpresa, no voy a contar mucho más de la comparsa. Este ano caído programa o tradicional concurso de filloas e outras actividades que se viñan celebrando no Salón Peña. A situación da renovación da concesión deste espazo levou ao goberno local a prescindir de algunhas propostas para evitar posibles problemas de última hora.